Como sabedes, dentro de 2 días temos unha asamblea cidadá para preparar a votación telemática para a decisión de Podemos Galicia irá en Marea ou non vai ou vai só ás eleccións. Un poco la postura nuestra es toda en conjunto, más o menos es la misma, lo que pasa es que tenemos algún pequeño matiz, por eso vamos a hacer dos declaraciones. Entendemos que deberá de ser una decisión de los inscritos mediante votación el hecho de si participamos o no participamos y no una votación del Consejo Ciudadano Autonómico. Podemos ya ha sido generoso en los anteriores procesos electorales y creemos que Podemos fue el germen y el facilitador de que las mareas y los procesos nacionalistas, municipalistas, perdón, nacieran. Pensamos que o ámbito municipal ten que ser o protagonista dentro da creación dunha alternativa ás políticas caciquís do Partido Popular. Dende a base municipal tan arraigada na cultura galega e de onde teñen que surdir os movimentos de participación e de construcción de novos espacios políticos. Sen embargo, moitos e moitas secretarias e secretarios municipais de Podemos Galicia non temos participado nas asambleas das mareas nin nos sentimos representados por elas. Nosotros representamos a un sector no menor de Podemos que desde luego estamos por la labor de concurrir solos a las próximas elecciones. Y no podemos seguir apoyando eternamente procesos que no cumplen con los criterios internos de Podemos. Non entendemos que teñan que crearse mareas de maneira artificial para poder participar nos procesos en lugares onde solamente existen forzas políticas xa integradas no cambio. Non entendemos que se faga gala da exclusión das estructuras de partidos políticos como Podemos Galicia. Que todo lo que se está produciendo es un trampantojo, una engañifa absolutamente monumental a la ciudadanía. Es la reconversión de la vieja izquierda nacionalista, absolutamente en declive, que está buscando reencarnarse y regenerarse, fagocitando un movimiento ciudadano salido del 15M que se llama Podemos.